as razóns que poden explicar, dende o punto de vista psicolóxico, que moita xente asuma este discurso do decrecemento, sentimento de culpa ou non sei. A ver, o asumen porque é o discurso oficial, é máis, parece o lóxico. Lembremos unha cousa, a ciencia social boa é contraintuitiva, non é así, non é sentido común, porque o normal é pensar que os recursos son como un queixo, vas rayando nel e que se vai gastando hasta que se gasta o queixo, non? E os recursos non son así, porque estamos todo o día descubrindo novas formas de aplicalos, descubrindo recursos novos ou descubrindo novas formas de reciclaxe. Estamos todo o día cavilando. E entón non sabemos, ainda que intuímos, non sabemos exactamente cuáles van a ser os recursos do futuro. Que é un discurso que parece que é lógico, non? Desde Malthus ou desde Jevons, que todo que se va acabando, se va a acabar o carbón, ou Malthus que se va a acabar o fame no mundo, todos os discursos do Club de Roma, non? Ou de Paul Ehrlich, nos anos 80 iba a haber unhas fames terribles en Estados Unidos e Europa porque se va a agotar os recursos. Porque non é así, porque o ser humano non é algo pasivo, non é un insecto que ten o que ten, sino que nós podemos, a imaginación non se pode crear moitas cosas, pero eso non é fácil de explicar. O normal é creer que todo se vai gastando e que hai un momento que vamos a parte que está no imaginario noso, porque moitos destes discursos asumen fórmulas religiosas ou pseudo-religiosas, no senso de que hai un pecado original, que é o consumismo, e nuestros pecados están aí, e Dios nos va a castigar en el infierno climático, non? Unha cosa destas así, pero por culpa de nuestros pecados de gasto. Como está no noso imaginario, simplemente unha transposición. Hai o pecado, que somos consumistas, é un pecado original de naturaleza nosa perversa de consumo, e que por culpa de nosos pecados tal, a naturaleza nos vai a castigar e nos va a ferverán as aguas dos mares e subirán e asolagarán todo. O sea, o discurso incluso é bastante bíblico, Nas catástrofes previstas é bastante bíblico.